Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo matinal correspóndelle a un poeta de Fornelos que no número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor, regálanos un poema adicado in memoriam ao seu curmán. Este poeta é o gran Rubén Pintos Martínez, que ademais de ser un mestre da palabra, é un ser cunha sensibilidade moi especial. Eu quero poñer voz a ese fermoso traballo nesta madrugada fría. In memoriam, agora, curmán. Boca preta a berrar sobre a montura de freos de varilla, ouvidos sen tempo a acreditar o que oien a cabo da bociña. Son tempos de abrazar, momentos de benvida, dos que temos que gozar afastados da despedida. Cuartillos de leite hai que procurar costa arriba máis aló da capela, que quen queira chegar antes ou despois chegará, porque o importante hoxe é festexar o aniversario do día. A Virxe a todos vainos agasallar, que para iso din que é tan milagreira. De cara á vía, preto do paso, ao peirao ímonos mergullar. Ás veces o Roni ven connosco, casi sempre ao mediodía, pouco antes da hora de xantar. Polo serán fomos algún día a sabendas ou non sabendo que nas súas beiras pódete esperar rapaces brincando, mozas nadando, ollada que desconfía, pronta a aturrar. Verde é outono galego ao paso da monotonía poalla, inspiradora do relembrar, na mentras o teu noxo agarimosamente queresme amosar, encollendo ollo e erguendo cella. Xa non canta o eixo do carro co que íamos a romper o día, aos montes da Risca a candear. Era do teu tío máis querido, no que ti soubeches argallar rodas de pino de madeira fina. Foi polo noso andar entre as sombras da lúa polo que os cans deixaron de ladrar, lanzándose de caza, procurando onde trabar, e ti máis eu, cunha única defensa dun paraugas, o correr, o patear. Agora só podo lembrar a outra parte xa non está. De ren serviráme chorar, agora que a bagua é mágoa, xa non me poden calmar. Agora que xa non é antes, senón agora, agora, curmán, quen coas lembranzas vaime axudar. Grazas, Rubén.